A vicepresidenta primeira, María Jesús Montero, asegurou que será inminente a súa saída do goberno para centrarse nas eleccións de Andalucía. A marcha de Montero ocasionará a quinta remodelación do executivo de Pedro Sánchez. A ministra de Facenda vaise tras non presentar os presupostos en toda a legislatura e definíndose a sí mesma como a muller con máis poder da democracia. Endurecen as penas por agredir un sanitario. As multas serán de ata 15.000 euros. Aprobouno hoxe o Parlamento de Galicia cos votos do PP e do PSDG. BNG e Democracia Ourensana abstivéronse. Este é o momento en que un guindastre levanta da auga o camión que esta mañá caera ao mar no Porto de Vigo logo de quedar sen freos. Só houbo que lamentar danos materiais, xa que cando o tráiler comezou a desprazarse, o condutor non estaba no interior. Comezamos, boas noites. O adianto electoral en Andalucía obriga a Pedro Sánchez a realizar a quinta remodelación do goberno. Deberá buscar sustituto a María Jesús Montero. Como ministra de Facenda, a candidata socialista á Junta de Andalucía deixa o Executivo despois de non presentar os presupostos xerais do Estado en toda a legislatura. Xa hai data, os andaluces votarán o 17 de maio. Es mi deseo que Andalucía afronte ya el verano con un gobierno a pleno rendimiento. Este adianto obriga a Pedro Sánchez a executar a quinta remodelación do seu gabinete no que vai de legislatura. María Jesús Montero xa se despediu dos seus compañeiros nun Consello de Ministros especialmente emotivo. Decirle a una persona que la quieres, que la vas a echar de menos y que valoras muchísimo todo el trabajo que hace, nunca sobra. Pero si hai un traballo que deixa pendente o dos presupostos xerais. Tengo la certeza absoluta que la persona que me sustituya seguirá, ¿no?, con esta tarea tan difícil. Pedro Sánchez anunciará nos próximos días o seu sustituto, pero xa soan nomes. Para ocupar a vicepresidencia primeira, outro home da súa confianza, Félix Bolaños. E para levar Facenda, o actual número 2 do Ministerio, Jesús Gascón, sentado aquí á súa esquerda, ou Carlos Cuerpo, á súa dereita. El hecho de que me incluyan en este tipo de quinielas quiere quizá decir que en el ámbito de la política económica se está realizando un buen trabajo. Non o ve así Sumar. Os choques con Yolanda Díaz son habituais. Din que o Ministerio de Economía bloquea sistemáticamente as medidas de traballo. A última, o control do rexistro horario. Antes se llamaba Nadia Calviño y ahora Carlos Cuerpo. Es vergonzoso. Pero les digo que ya estamos acostumbradas. Me enfado porque lo he vivido demasiadas veces. Pro PP vaise a peor ministra de Facenda da democracia. Sus manos están quemadas por Santos Cerdán, por dos exaltos cargos de su ministerio que están en el banquillo. Acúsana de incumprir a Constitución por non presentar uns presupostos xerais en toda a legislatura. Montero asegura que a súa saída do goberno é inminente. A ministra de Facenda anunciou que non deixará o seu escano porque necesita un cargo institucional para conservar a súa praza no Hospital Virxe do Rocío de Sevilla. Montero tamén aclarou que será o seu sucesor quen presente os presupostos e definiuse como a muller con máis poder da democracia. Una persona que tiene grandes responsabilidades en el Gobierno, en este caso vicepresidenta primera y ministra de Hacienda, que probablemente ha sido la persona o la mujer, sin duda, con más poder del conjunto de la democracia, decida presentarse a unas elecciones autonómicas, dejando sus cargos institucionales y apostando por Andalucía. Máis asuntos deste día en clave de política nacional. Finalmente, Junts salva o goberno. Vai votar a favor do decreto anticrise que se vota este xoves no Congreso. É a cambio de que se lle retire o IVE aos autónomos que facturen menos de 85.000 euros. A voceira de Junts, Míriam Nogueras, afirma que o executivo de Pedro Sánchez lle transmitiu en privado o seu compromiso de aceptar esta medida. Co que non conta aínda o goberno é co apoio dos independentistas para apoiar o segundo decreto, o anticrise relativo á vivenda. E xa pode sair á rúa durante o día Soledad Iparraguirre, alias Samboto, a pesar de estar condenada a 600 anos de prisión por 14 asasinatos por ser a xefa da ETA. O goberno vasco concedeulle réxime de semiliberdade e con ela son xa 30 os terroristas beneficiados. A Asociación de Vítimas do Terrorismo cree que esta é unha moeda de cambio. Acusan o goberno de Pedro Sánchez de impulsar eses beneficios para conservar o apoio de Bildu no Congreso.
Novidades en Oriente Medio. Donald Trump vai enviar ao Golfo Pérsico 3.000 soldados da División Aerotransportada, unha das grandes forzas da elite do exército estadounidense. Forzas do Pentágono confirman a operación tan só un día despois de que o presidente desvelara conversas con Irán para rematar a guerra. Pola súa banda, Israel anuncia que vai tomar o control militar de todo o sur do Líbano. Hezbollah di que non permitirá unha ocupación do seu territorio. Irán asegura que os buques non hostís poden volver a circular polo Estreito de Hormuz. Así o asegura, polo menos, unha última hora que está difundindo o xornal británico Financial Times. Hoxe, Teherán autorizou o paso dun barco tailandés polo Estreito, un dos poucos que logra saír do Golfo Pérsico co permiso de Teherán desde o inicio da guerra. Aquí en Galicia, a Xunta anuncia que aprobará canto antes un paquete de axudas para as empresas con problemas de liquidez a causa desta guerra de Irán. Serán apoios como préstamos do IGAPE para axudar as compañías a manter a súa actividade. Galicia é a quinta comunidade exportadora de España, polo que as dificultades no transporte derivadas da guerra están afectando as contas de moitas das nosas empresas. Con elas está deseñando a Xunta medidas para facilitarlles crédito. Sobre todo dirixidas a empresas, os problemas que vai haber agora de circulante, investimentos que se fixeron, lóxicamente non prevendo esta situación, polo tanto, ali estaremos tamén, e canto antes intentaremos botar unha man. Xa estamos falando cos clústeres, xa estamos falando cos representantes das empresas. Apoios, remarca Alfonso Rueda, que se suman aos que xa fai Galicia coas medidas aprobadas polo Goberno, que lle supoñen ás arcas autonómicas 40 millóns de euros menos de recadación ao mes. Galicia aporta casi as 2/3 partes do impacto económico das medidas que se tomaron o venres pasado dende o Goberno central, que probablemente era quen tiña que tomalas, poñéndonos a todos antes de acordo. O conflito en Oriente Próximo pon en alerta a Unión Europea polo impacto na enerxía. A Comisión Europea pide agora aos 27 que se adianten e reforcen as reservas de gas con vistas á próxima tempada de frío. Bruxelas, María Calvo. Sí, agora mesmo os depósitos da Unión Europea están ao 28%, un nivel baixo pero normal tralo inverno. Dende a Comisión insisten en que o suministro de gas e petróleo está de momento garantido, porque os principais proveedores son Noruega e os Estados Unidos. Pero ante a incerteza, Bruxelas aposta por anticiparse e pide aos países que comecen xa a encher as súas reservas de gas de cara ao próximo inverno e que o fagan de forma coordinada para non xerar tensións no mercado. O obxectivo é claro, protexer a consumidores e empresas e evitar compras de última hora que poidan disparar aínda máis os prezos da enerxía. Os traballadores do téxtil van contar co seu primeiro convenio en toda España. Beneficia 200.000 empregados de empresas como Inditex, Mango ou Uniclo. A xornada laboral situase nas 38 horas e media á semana. Os contratos por circunstancias da produción non poderán superar os 9 meses e os fixos discontinuos terán que traballar polo menos 180 días ao ano. Ningún contrato a tempo parcial terá menos de 24 horas á semana. A taxa de abandono escolar temperán masculino en Galicia duplica o feminino. Para reducir esta fenda, o Goberno galego pon en marcha o Plan Cualifica Talento, destinado a reincorporar o mundo formativo a través da formación profesional varóns de entre 18 e 24 anos en situación de abandono escolar. Segundo o conselleiro de Educación, trátase dun plan do que se van beneficiar alrededor de 10.000 rapaces. Podremos actuar en torno a 10.000 personas que ahora nin estudan e que tampouco traballan co obxectivo de que se poidan primeiro formar e posteriormente incorporar ao mercado de traballo, dotados de competencias, de destrezas, para que adquiran unha maior cualificación e, en definitiva, poidan ter unha maior empregabilidade. Preto de 13.000 galegos que viven en Venezuela xa se beneficiaron das axudas da Xunta para cubrir necesidades básicas. O conselleiro de Emprego está de visita no país, onde mantivo un encontro de traballo co embaixador español. Tamén se vai reunir ca colectividade galega, que supera as 30.000 persoas. O obxectivo é reforzar o apoio do goberno galego con axudas económicas individuais e atención sociosanitaria. Para reforzar os lazos que temos os galegos e galegas que viven aquí nun contexto socioeconómico de moita complexidade deste país.
Os sanitarios galegos denunciaron ano pasado ante a policía 46 agresións para protexelos. Galicia reforma a Lei de Saúde con cambios que incorporan multas importantes, Xesús. A violencia non pode formar parte do traballo dos profesionais da sanidade. É a idea motor que levou a Xunta a propoñer esta reforma da Lei de Saúde para incluir normas e tamén multas pois que exerzan contra estes profesionais violencia verbal, física ou no entorno digital. Os grupos da oposición manifestáronse en contra de calquera tipo de violencia, pero ao mesmo tempo explicaron que estas agresións se producen moitas veces polas deficiencias no funcionamento do sistema sanitario. O BNG foi o único grupo da Cámara que non quixo apoiar, que non apoiou este texto, esta reforma legal, decidiu absterse. Galicia reclama ao Estado 250 millóns máis para a dependencia cada ano. A conselleira de Política Social acusa o Goberno de discriminar a nosa comunidade. Disponiendo de los impuestos de todos los españoles para crear dependientes de primera y dependientes de segunda. Porque es mi obligación también denunciar en esta Cámara el bochornoso acuerdo bilateral firmado por el Gobierno de España con el País Vasco, una comunidad autónoma con la que sí se compromete a financiar el 50% de la factura de la dependencia. Máis asuntos que afectan aos cidadáns. O Congreso tramitará unha proposición de lei para baixar o límite a partir do cal o exceso de velocidade se considera delito. A iniciativa do Grupo Socialista saiu adiante ca abstención do PP e o voto en contra de Vox e co apoio do resto da Cámara. O texto propón que sexa delito superar os 50 km a velocidade máxima en vías urbanas ou en 70 no caso das interurbanas. Así, por exemplo, sería delito ir a 190 km por hora nunha autoestrada, 10 menos que o límite actual. A xuíza que investiga a Dina de Valencia cita a Carlos Mazón a declarar como testemuña. Faino despois de que o Tribunal Superior de Xustiza rexeitara imputar ao expresidente da Generalitat o non ver indicios delituosos contra el. A xuíza pide a Mazón que achegue voluntariamente as mensaxes e as chamadas que realizou durante o día da catástrofe que deixou 230 persoas falecidas. E a xuíza que leva o caso do accidente da pasarela de Santander en que morreron 6 estudantes responsabiliza o Ministerio de Transición Ecolóxica do sinistro. Considera que o mantemento da plataforma é competencia exclusiva da demarcación de Costas de Cantabria, dependente de dito ministerio, e apunta a 2 funcionarios do organismo. A maxistrada di que a última reparación que se fixo en 2024 foi insuficiente e que hai indicios de neglixencia. Unha moza de 17 anos morreu de meninxite nun hospital de Alacante. Comezou a sentirse mal a fin de semana e ingresou na unidade de cuidados intensivos onde finalmente faleceu. Todos os síntomas que presentaba eran compatibles ca meninxite, polo que xa se está contactando con todas as persoas do seu círculo, incluídos os compañeiros do instituto. Continúa o xuízo polo asasinato dun mozo hai 7 anos en Salceda de Caselas. Na sesión desta tarde, escoitamos o único acusado declararse inocente, Andrea. Sí, efectivamente, o acusado dixo que non lembraba se estivera ese día en Salceda de Caselas, nin tampouco que lembraba o nome do PAF, as portas do cal sucederon os feitos. Tamén escoitamos, como dis, os forenses explicar as conclusións da autopsia que revela que a vítima foi golpeada por sorpresa ao non presentar as típicas feridas da defensa. En canto ás probas que sinalan o acusado, a Fiscalía destaca que o seu teléfono móvil foi localizado en diversas ocasións no lugar dos feitos e tamén que apareceron restos do seu ADN en mostras de sangue. Tanto a Fiscalía como a acusación piden para él unha pena de 25 anos de cadea por asasinato con aleivosía e indemnizacións de máis de 300.000 euros para os familiares da vítima. Este xuízo chega 7 anos despois dos feitos, xa que o acusado fuxira ao Reino Unido, ali foi detido e extraditado a España no ano 2024 e mañá mércores está previsto que o xurado popular comece xa a deliberar. Grazas, Andrea. A imaxe do día está en Vigo. Foi recuperado da auga un camión de gran tonelaxe que caeu ao mar esta mañá ao perder os freos. Para sacalo foi necesario o traballo de mergulladores e 2 guindastres, Patricia.
Si fixeron falta 4 horas de traballo e 2 guindastres de grandes dimensións para conseguir retirar o tráiler da auga. O primeiro que houbo que facer foi quitar parte da carga que levaba no seu remolque, unha bobina de 15 toneladas que complicaba aínda máis uns traballos xa de por sí complicados. Despois, coa axuda de buzos, enganchouse con cadeas tanto a parte dianteira do camión, a cabina, como o remolque. Levantaron ese camión no aire e pouco a pouco conseguiron volver a depositalo aquí no Peirao, aínda que nun primeiro momento, pola mañá, cando se produciu este accidente que por sorte non deixou víctimas, despregouse un dispositivo dende a autoridade portuaria, din que o sinistro non deixou danos a nivel ambiental. O accidente produciuse pouco antes das 10 da mañá. O condutor do camión acababa de chegar do País Vasco. Cando baixou do vehículo para entregar a carga, sucedeu o imprevisto. Y de repente vimos una mancha blanca porque escuchamos un ruido ya con los coches y salió y dijo, mi camión. Salió para afuera y el camión acabó abajo en el agua ya. Na súa carreira sen control, o camión levou por diante unha baranda metálica e varios vehículos. Pensaron que me había golpeado el coche, vine corriendo para aquí porque destrozó 8 o 7 coches, no sé. O camión transportaba chapas que quedaron aboiando en augas de Teis. Preocupaba máis a posible vertedura de combustible que se conxurou a tempo con barreiras absorbentes e de contención. A media tarde un guindastre traía o camión de volta á terra, non sen dificultades. Tivemos que sacar primeiro de todo unha bobina de 15 toneladas porque era un riesgo levantar o camión coa bobina dentro por si caía. E acto seguido, con a axuda dos buzos e das grúas, conseguimos extraer o camión do mar. Agora toca revisar o problema nos freos, que todo apunta que estivo detrás do percance. Galicia critica o abandono do Goberno Central na xestión do lobo, deixando os gandeiros sen fondos estatais para facer fronte aos ataques provocados por estes animais. As conselleiras do Medio Rural e Medio Ambiente visitaron unha explotación gandeira de Curtis que perdeu varias reses por este motivo. Desde a Xunta lembran que o Ministerio lle debe a Galicia 12 millóns de euros en axudas para previr e paliar os danos provocados polo lobo. A conselleira do Medio Rural suspendeu temporalmente as queimas de restos agrícolas ou forestais desde mañá mércores e ata novo aviso. A prohibición de queimar restrollo abrangue todos os particulares de Galicia e adoptouse por prevención á vista da evolución das condicións meteorolóxicas. Viveiros e tendas de produtos agrícolas comezan a notar a maior afluencia de clientela co comezo da primavera. O sol e as boas temperaturas animan a despreguizar a horta e o xardín, pero os que se inician non só en mercar plantas, compren uns traballos previos que os profesionais destes negocios explican polo miúdo. Entre as flores cada vez é máis popular ver nas cidades plantas comestibles en maceta. Ven moitísima xente a decir, mira, teño unha maceta de estas dimensións, por favor dame algo que poida cultivar aí. A tolemia primaveral polo verde, inda en espazos reducidos, fai que leitugas e amorodos xa estean a desaparecer das tendas de produtos agrícolas. Para o pemento e para o tomate, sexa quizáis un pouquiño cedo, por culpa de se nos ven aínda un pouco de frío, pero que todo o resto podemos ir meténdoos na nosa horta e que vayan medrando e demais, tipo cebolas e puerros. Dun ano para outro, compre remexer a terra, descompactala cun legón, fertilizala con materia orgánica e botarlle cal para regular o pH. Cun angazo, fora pedras. Igual que nos xardíns, que tamén comezan a espertar. Isto ven todo en maceta, ou seja, non máis é quitar maceta, plantar, e sí, é moi recomendable que isto despois teña unha continuidade de abono. Aos primeirizos xeranios seguenos as xiñas, sulfinias, alegrías, guineanas e begonias. Sei que hai unha volta das dalias e gladiolos das nosas aboas, que anda ás aromáticas. Houve unha parada do tema do bulbo, pero volvo outra vez a ver bastante... sí, eso ainda se sigue plantando, o gladiolo e todo eso. Porque a todo mundo lle gusta ter un xardín, inda que sexa nunha maceta. Os veciños da localidade leonesa de Villamanín, os que lles tocou o gordo da lotería de Nadal, comezaron hoxe a cobrar os premios, non foi sen tempo. A maioría aceptaron recibir un 10% menos a cambio de que cobrasen todos os que tiñan papeletas, tamén as que non estaban rexistradas. 3 meses despois do sorteo, a Comisión de Festas de Villamanín empezou a repartir os cartos do gordo da lotería de Nadal entre os propietarios das 447 papeletas vendidas. Cobrará a cada un 59.000 euros, tras aceptar todos a gas 6 unha deducción do 10% do premio para que puidesen cobrar tamén os que tiñan os boletos que non estaban rexistrados. Se así, con este 10% menos, cobramos todos 59.000,
pues bienvenido sea, claro. Gasté, pues no sé, 4 euros y más uno para la asociación y hoy he recibido alguno más. O cobro do Gordo pecha un capítulo tormentoso en Villamanín, unha vila de pouco máis de 850 habitantes que prefire pasar a historia polo pacto de solidaridade entre veciños que polo enredo da lotería. 3 galegos figuran entre os novos embaixadores honorarios da marca España. Son a médica e bicampeoa paralímpica Susana Rodríguez, o cirurxián Diego González Rivas e a executiva lucense Ana José Varela. O rei Filipe VI entregoulles hoxe as acreditacións que os recoñecen como persoas que contribúen ao prestixio e á reputación de España no estranxeiro. É un consello amplamente estendido nos últimos tempos, o de conxelar o pan para despois torralo. Estes son os motivos. Preguntamos na rúa para saber se trata de algo coñecido entre a poboación. É usual agora conxelar o pan e torralo antes de comelo? Desde hace poco mi marido es diabético y sí que es verdad que congelándolo pierde el almidón, igual que las patatas cocidas, que el arroz cocido, todo eso. Es preferible hacerlo el día antes y comerlo el día después para que pierda eso, igual que el pan, sí. Todo se trata en realidade dun proceso que ten a súa explicación científica e que consegue non só modificar a súa estructura, senón evitar os picos de azucre tras as comidas. Con ese proceso de conxelación e posterior tostado, o que fai é genera pois un almidón resistente que non se absorbe a nivel de intestino delgado, senón que pasa completamente ao intestino grueso. Entonces, eso permite que non se absorba pois o azucre que ten. Entón, fai que baixe o índice glucémico. Con todo, apuntan os expertos que este impacto é significativo, especialmente entre a poboación diabética, pero para aqueles que non teñen patoloxías, o mellor é levar unha vida activa e saudable. Disfrutar da vida, tranquilito, paseo matinal e despois comer ben e beber ben tamén. Hai outras ferramentas eficaces para baixar a glucosa recomendadas polos especialistas. Por exemplo, tomar vinagre de mazá antes das comidas, optar polo pan integral na nosa dieta, evitar a vida sedentaria, incluindo o exercicio físico na nosa vida cotiá. O que parece conxelado no tempo é o seguinte lugar que visitamos. Achegámonos a unha barbería de toda a vida, rexentada xa pola cuarta xeración de profesionais dunha mesma familia. Nunha época en que todo vai tan rápido, custa atopar negocios así que perduren e que pasen de pais a fillos. As novas barberías buscan unha estética vintage, pero nesta de Vigo a tradición ven de serie. A cadeira de brazos onde sentan os clientes data do ano 73. Naquel entón custaba case o mesmo cun coche. As ferramentas son as mesmas, ticheiras, máquinas, o afeitado, nos practicamos o afeitado tradicional, enxabonando, bueno, iso sempre se seguiu utilizando, se utiliza. Hai navalla barbeira, na que hoxe en día prácticamente non se utiliza, que utilizamos navallas de coitela, que son máis higiénicas, e o efecto é o mismo. Juan e o seu irmán herdaron a profesión do seu pai, pero xa o seu bisavó se dedicara ao mesmo. Dende casi de rapaz, dende os 16 anos, o noso pai era barbeiro e seguimos un pouco a estela do oficio del. En principio nunca nos indicou de que seguíramos o oficio que el tiña e, bueno, ao final decidimos continuar ca profesión. Os clientes agradecen o saber facer e a proximidade deste tipo de negocios. Sempre é beneficioso consumir do negocio local e estes negocios de toda a vida sempre deben quedar na cidade. Polo momento, a filla de Juan é demasiado nova para saber se continuará coa tradición familiar. Pois ben, señor Aronnax, estamos na Baía de Vigo e só de vostede depende que poida coñecer os seus segredos. A frase pertence a 20.000 leguas de viaxe submarina do xenio da literatura de ciencia ficción Xulio Verne. Non estivera en Vigo, pero coñecía a lenda da batalla de Rande e do seu tesouro agochado nas augas da ría. Decidiu que o propio Capitán Nemo atoparía ese tesouro que transportaban supostamente galeóns españois afundidos no lugar. Este capítulo quedaría recreado na película de 1954 protagonizada por Kirk Douglas, pero a relación de Verne con Vigo non remata aí. 10 anos despois de publicar a fermosísima e famosa novela, Verne visitaría a cidade en 2 ocasións. Diz que quedou maravillado. De aí a estatua que lembra a súa figura e os actos que o lembran en datas sinaladas. Hoxe, por certo, é o aniversario do seu pasamento. Feliz noite, ata mañá.